A dor polo triplo crime de Valga esténdese por toda a xeografía galega. En moitas localidades do país houbo hoxe actos de repulsa. No Instituto Valgués, os alumnos e alumnas concentráronse esta mañá ás portas do centro. Para nós é un acto máis simplemente que se coincide coa desgraza de que acontecese aquí en Valga, non? Cun sinxelo acto quixeron amosar o seu pesar pola morte das tres mulleres. Dúas das vítimas, Sandra e Alba, estudaran neste mesmo instituto. Tres rapaces foron os encargados de ler cada en seu texto, un pequeno xesto en defensa da liberdade da muller e da fin da violencia machista. Siempre vivas, calladas, siempre muertas. Mariposas de invierno en alfileres. Alondras tristes para siempre mudas. Selláronle sus bocas con pétalos de sangre. Esculpieron sus risas sobre mármoles fríos. Dejaron a sus hijos a solas en el aire. Y ya sus ojos ciegos ruedan por los abismos. Son mujeres sin nombres, sin edades, que levantan sus voces en la ausencia, esperando una luz que les redima del terror, de la injuria, de la fuerza. Por que na imaxe do amor puro a moza estaba morta? Por que no mito que te ceches urdiches o abandono? Por que no afán de posuirme cegaches os meus ollos? Como se pode amar o camiño da morte? Como se pode amar o silencio do medo? Que non é amor ese velo de sombra, non é amor a negación do soño. Maldita sexa a man que tira a pedra, maldito na semente no futuro o nome dos que erguen ese muro. Sobre peitos que alentan, sexa edra, nai piadosa a cubrilas, nai que medra a reclamar a vida en berro puro. Tras a lectura, o patio do colexio emudeceu en recordo das víctimas. Un silencio que rachou co aplauso dos centos de rapaces e rapazas que participaron nesta concentración. Nesta xornada houbo tamén homenaxes en Caldas, Pontecesures, Sanxenxo ou Cambados. Para mañá hai convocadas máis dunha vintena de protestas en toda Galicia.